Un vertedoiro. Ou leiras mortas. Ou un campo de refugiados. Un espazo en branco. Os contedores dun hipermercado. A hora do feche. Ou un respirador. Andamos. Reconstrucción. O escenario transpira fracaso. A mísera calor dunha fogueira nun guidón reúne conversas de café de ONG. O tempo pasa devagar. Non hai presa. Entre escenas, os corpos bailan a ira, a perda, o estupor, a resignación, o instinto de supervivente. A música desacouga a alma e ferve a cólera. A luz revela ánimos coa temperatura de cor e espazos para o encontro das actuantes. Pequenos alivios para unha intimidade que, non obstante, sempre queda á vista de todo o mundo. A rúa despiadada. E ali falan, pelexan, comen, penchan e foden, como se aínda conservasen o seu teito, Como se todo isto non fose máis ca un pesadelo. como se ninguén soubese que están ali. Son a reencarnación de Einstein. Xa me parecía a mí. En serio? No. De feito, faise extraño porque Einstein tiña bigote. Non sempre. Prácticamente. Seguro que cando tiña 15 anos non. E a que lle importa a Einstein nos 15 anos? A min, que son a súa reencarnación, interésame a parte humana e emocional do xénero. Ai, sí. E dende cando? Non podería precisar. Cosa que a conexión existiu sempre. Xa me parecía a mí. En serio? No. Agora, todo será distinto, porque o valor da miña existencia variou. Ser a reencarnación dun xeño ten un prezo, non é? A mera consciencia do feito xa produce unha autorrevalorización automática. É dicir, salta na vista. Saltar na vista de alguén pode resultar impertinente. E mesmo pouco solidario. A non ser que estamos a falar en termos de valor, claro. Nese caso, saltar na vista torna-se unha circunstancia nada desprezable. Créeme. Cando te coñecí, non podería asegurar que me saltaras na vista. Iso é porque ainda non sabías que eu era a reencarnación de Einstein. Iso é porque xa me parecía a mí. En serio? No. E xa verás cando lle diga ao meu xefe. Estou desexando dicirle, plantarme diante e dicirle. Sabe o que? Eu son a reencarnación de Einstein. O de plantarse sempre relativo. Que xefe, por certo? Diso precisamente quería falar, da relatividade do sistema productivo. Que lle parece? Parece un expediente sancionador. Sale retontado do meu despacho. O único que planto na mesa é o feito indiscutible de que ser a reencarnación de Einstein varía o valor da miña existencia. E canto valía antes? É unha boa pregunta. Salta na vista. Ves? Xa empezas a decatar. Se me permites unha observación, no caso de que... E verás cando yo diga a miña nai. Por todos os santos, saia canto antes o meu despacho. Direlle, Mamá, aquí onde me ves, son a reencarnación de Einstein. Saia o chamo calquera. Supoño que ela o primeiro que fará será preguntar que é a reencarnación. Daquela, díllelo primeiro a teu pai. Mellor non. E logo? Porque meu pai o primeiro que fará será dicir: ti és gilipollas. coa boca chea de tortilla de patata. Eu, por suposto, non me alterarei o máis mínimo, porque a miña condición de xere outorgame calma e autocontrol. Xa me parecía a mí. En serio? No. Así que repetirei outra vez. Queiras ou non, son un xenio. El verrará que carallo de xenio vou ser eu. Eu direi que Einstein. El ficará un segundo pensando e despois berrará. Que? Cuspíndome pan e patacas a cara. Pódese dicir que é o tipo da lingua que aparece na portada do disco do Rolex. Se lle digo iso é unha hostia. Non vexo por qué. Porque non vai saber o que é portada, nin disco, e moito menos o que é Rolling. E dende logo, lingua e unha porcallada de palabra. O descoñecemento virará en desconfianza e alterará os seus neurotransmisores, Que a súa vez segregarán adrenalina. que se converterán en ira e a emoción conducirás por os nervios da súa man ao brazo. Estampándose contra a miña sinceridade. Queres dicir
que o teu pai vai tostear porque non ten puta idea. Exacto. Pregúntome que relación tería Einstein co seu pai. A consigna é cruzar os dedos e agardar o estoupido de impotencia. O peor, diría eu, é non poder agarrar fora. Faise difícil agarrar fora. A consigna é o esforzo colectivo e a confianza nas medidas. Sabes canto custa estar fora? Porque non é cuestión de estar sen máis. Iso confire vagabondeo. A consigna é o valor da democracia e o terror dunha clase discapacitada. Ninguén quer aparentar a miseria. Claro, é vergoñenta. Prefires que camino o tempo? O peor é disimular a ansia. O peor é ter que camiñar sen parar, como indo a algures, comprendes? O peor é confundirte con todo o mundo e pensar que todo o mundo está como a ti, levando bolsas cheas de calquera cousa que non mercaron recentemente. E a ti que máis che ten? Non é cuestión de estar, sen máis, porque acabas de notando. É un liderío con certa organización. O tempo depende da velocidade do teu movimento, comprendes? Canto máis axiña te moves, menos pasa. Pero pasar non é acontecer, e o acontecemento é o que se pretende, porque é a consecuencia da experimentación, non? Un vagabundeo con axenda, vaya. Algo así. É importante calcar as formas e comportarse con normalidade. Non deambular, senón pasear. De súpeto, os matices son importantes. Todo conta. Mesmo a bolsa de plástico que ves. Xa ten certo tempo. Ves? Todo o mundo sabe que non mercaches nada porque a bolsa é bella demais. Todo o mundo sabe que levas calquera cousa que non está recén mercado. É unha cuestión de rendibilidade identitaria, comprendes? Que crees que pensará todo o mundo? Tanto me ten. Non tan. A todo o mundo lle ten, ainda que diga que non lle ten. Non penso na compra legal. Non digas que non che ten, cando sei que che ten. Tanto me ten. Tanto me ten. Negar evidencia é como se ven bolas á rúa e supoñer que ninguén se dá conta. Saír en bolas á rúa, sí que me ten. Dareis un consello. Por favor. Cando te embarga a textura, cando non poidas evitar decatarte do que sucede, porque os feitos escantan tos ollos, entón, só entón, colles calquera xornal de balde, Pichedea. e botas unha ollada mentras camiñas, mentres as subías con despreocupación. Botas unha ollada, pero tens que olvidar a consciencia das imaxes, isto é importante. É mellor non ler. Tamén poderías pensar en calquera persoa que este peor que a ti. Esa é unha boa opción. Podes facer unha lista de todas as persoas que están peor que a ti. Sí, a comparación mental alivia en situacións semellantes. Eu prefiro tramar un plan e forzar a saída. Forzar calquera cousa nestes tempos resulta arriscado. E que máis ten? Xa non hai nada que perder. Eu antes quería na sorte. Antes pensaba que xa estaba todo dado, que non pagaba a pena o esforzo. Ao concesionario só lle importaba o meu presente. Se lle ensinaba a nómina agora, daba o meu coche, estreitaba a man cun sorriso. No future. Agora era o que importaba. A nómina presente, de sair de ali a brincar un segundo. O concesionario tiña toda a miña vida por diante. Non hai mellor aval para iso. E agora que? Agora tramo un plan porque ninguén me sorri como antes. E moito menos o confesionario. Isto afecta gravemente o meu equilibrio emocional. Reduce as miñas expectativas e acorta a miña vida por diante. Non sei se é máis difícil seguir por diante ou empezar outra vez. Ti que pensas? Para iso sería conveniente facer unha análise previa dos factores que interveñen no desenlace. Non sei, desentrañar os subterfuxios da trampa, vale?
repetían sen parar carpe diem. Era un eslogan publicitario. Todo era para toda a vida, lembras? Non. O piso, o coche, o matrimonio, as vacacións, os arranxos dentais, o seguro, o computador, o uniforme do colexio, todo teu. Meu. Noso. Por que dicían iso se podían vir e leválo todo de vez? Ti que crees que fan co que levan? Contemplar a fatal, seguro. Consúranse das perdas cos bens materiais. Mitigan a súa ruína cos despozos da ruína do resto. Alimentanse dos rastros que aínda latecen nos obxetos. Organizan a xenda dos despexos para executalos por orden. Co debido respeto. A ver, debemos respeto. Non. Non somos acreedores do seu respecto. Non somos acreedores do seu respecto. Pero non lles gusta, entendes? Non queren endebedar nada. E por iso guardan xo o despexo. Ata que che dan a man e din: Lamentamos a súa perda. Oxalá pareza unha ocasión máis venturosa. en canto finaliza a transacción, xa non che deben nada. Moito menos o mínimo respeto. Xa non teñen por qué. A túa vida xa non é unha val fiable. Te marchan, arrancando en segunda, pisando pozas, enchoupando as maletas e os uniformes do colexio. Ni sequera sacan a man por dicir adeus. Onde iremos agora? A ningures. Antes tampouco queríamos ser a ningures, lembras? Dábamos lo que fose por quedar. A meta eran os cimentos. Cimentos e paredes para poder permanecer. Para consumirnos como todo o mundo, para fuxir da vertixe das posibilidades infinitas. Íamos mesmo a calquera parte. Facíamos os kilómetros que fixeran falta para poder volver e estar. Éramos felices no paradoxo. Un paradoxo. Do latín, paradoxus. E este do grego, paradoxos. É unha idea extraña, oposta ao que se considera verdadeiro ou a opinión xeral. Noutras palabras, é unha proposición en apariencia verdadeira que implica unha contradicción lógica ou unha situación que infrinxe o sentido común. Cando estábamos no paradoxo, finguíamos as rutinas aos obxetos e os obxetos ás rutinas. E aquilo era vivir. Nos tempos libres ou mortos, pensábamos nas adquisicións futuras. Agora que nin sequera alcanza, os obxetos préndense como pedras ao esforzo e o amor escapa polas ventás. Xa só podemos pensar no que non podemos ter, no que non podremos facer. E non facemos nada. Facer podería significar mirar pola ventana, ou buscar unha idea, ou pedir unha pouca algo. E, non obstante, permanecemos na espera absurda. Rezamos aos deus ex machina, invocamos a sorte. A sorte está a volta da esquina, agardando que echen riba en calquera momento. Asómate e a verás. A sorte. E mentres, damos unha volta no carro e abrimos as ventás para que nos entre o aire e nos sacuda o pelo. E subimos o volume e as cousas van pasando e facémonos a idea de sair. Facémonos a idea do movimento. Facémonos a idea de propiciar o achado. Cando vivíamos no paradoxo, pensábamos que o que tiñamos era noso e que era para sempre, e que precisamente o que tiñamos era o noso seguro contra a perda. Ainda non sabíamos que as pólizas aseguran a vida, pero nunca garanten. E agora que todo se cambalea, abrazámonos as nosas paredes como a que se abraza unha descoñecida. Estudamos o sentido de cada minuto. Cada minuto é un menos no que escapou a posibilidade de escapar. Agora trazamos ata dormindo as rutas e os planos que antes apenas esbozábamos como nun xogo e acordamos a vertixe da incerteza, aferrándonos aínda máis a miseria que nos conduciu ata aquí, escravizando os días ao porvir. O que nos espera é unha lista de prioridades numeradas ao azar que ninguén podería ordenar con certa lógica. O inexpresable convive no caos dos haberes e os desexos. Entre os corpos permanecen inmóviles a espera dunha nova hora. Ninguén podería mover un músculo sabendo
A música lembra que non hai mal que dure 100 anos. E todo convida a acelerar a ilusión. O sol na cara. Por fin un agasallo sen trampas. 5 minutos máis. Só 5 minutos máis. Para poder atopar o sitio onde non podan chegarnos. Como un exceptor, a paciencia instálasenos no día a día. Nunha procura incansable dos culpables, e descontamos as horas en cada suspiro, en cada amago de indignación, porque xa case non queda rabia porque combate o desánimo. Xa sabemos quen levas de perder. Quen pode facer fronte á ciega sentenza da macroeconomía? Con que mans recordo que xa non me queda? Con que brazos levanto o aleiro? Con que memoria lembro que xa non reteño? Reter, non obstante, non é ter outra vez. E de novo, o paradoxo.